A Xunta equipara a mortandade do marisco nas rías galegas a outras catástrofes ocorridas en España, como o volcán da Palma ou a tormenta Filomena. Deste xeito, o goberno galego vai solicitar a declaración das rías como zona catastrófica. Esa petición aínda está en trámite, pero nas últimas horas o conselleiro do Mar xa lle trasladou ao ministro de Pesca cales son os plans da Xunta. A Alfonso Villares comunicoulle esa demanda a Luís Planas na reunión de conselleiros de Pesca co ministro. Por un lado, recabar datos para esa declaración de zona catastrófica ou igual que outras zonas catastróficas decretou o goberno do Estado no mes de setembro a outras comunidades por cuestións climatolóxicas parecidas ás que pasaron aquí en Galicia, pois ben sexa por incendios, ben sexa por choivas. En este caso, pois, o que pasou aquí foron choivas que provocaron moitas rías pois, esa mortandade. Por tanto, por un lado... O documento está a piques de ser trasladado á delegación do goberno en Galicia. O conselleiro do Mar aproveita para responder ás críticas dos grupos da oposición que acusan a Xunta de tentar botar balóns fora. Villares asegura que o goberno galego está pendente da situación dende o minuto 1. Nosotros desde a Consellería do Mar estamos desde o minuto 1 pois sendo conocedores do tema. Estamos desde o minuto 1 con todos os servicios e direccións xerales da Consellería do Mar vendo a realidade, vendo en este caso pois, o estado das nosas rías, de cada unha delas, recopilando datos, recopilando tamén información por parte das distintas cofradías con respecto á mortandade. Nosotros non estamos parados, todo o contrario, desde o minuto 1 estamos atentos e vendo realmente que é o que se pode facer. Ao mesmo tempo, di o conselleiro, a Xunta está traballando nun plan de acción especialmente vinculado á investigación, partindo da base de que a meteoroloxía é o principal motivo da actual situación, logo das chuvias das últimas semanas, un motivo que comparte o sector, pero que, a diferencia da Consellería do Mar, entenden non é único. As confrarías lembran que a contaminación das rías ou o alivio dos encoros son tamén factores a ter en conta.